A crise do coronavirus obrigou a moitas empresas a ter que adaptarse aos novos tempos. Un exemplo é Distribunosa. A firma rianxeira, punteira na construción e distribución de mamparas de baño, decidiu implicarse nun novo proxecto empresarial, co deseño de varios modelos de mamparas de protección en vidro templado de seguridade, tanto en medidas estándar como tamén personalizadas, á medida do cliente. Pretende dar así resposta á elevada demanda de moitos negocios da zona, que precisan deste tipo de elementos para a súa reapertura como medida de protección fronte ao COVID-19. Estamos diseñando varios modelos de estas mamparas, tanto medidas estándar como para xente que queira facer proxectos personalizados, cubrindo máis espacios ou eso. Nos, a diferencia de outras empresas que están facendo material de metacrilato, facémolas en vidro templado de seguridade, porque ten a ventaxa de que é moito máis duración á larga para que non perda a transparencia. Durante este tempo, Distribunosa puido seguir desenvolvendo o seu traballo, mantendo os mesmos postos de traballo que antes do inicio da crise, aínda que o volume de negocio no seu sector baixou considerablemente. Distribunosa non paramos totalmente, pero bueno, o traballo baixou moito, máis do 50%. Nós, como somos mayoristas, pois algún pedidos iban chegando, pero máis que nada tivemos que atender ás tiendas online, que tamén suministramos ás tiendas online. Entón, as tiendas online esta temporada, estes meses, aumentaron bastante as ventas e nós atendemos ás tiendas online tamén. De cara aos vindeiros meses, confían en que a situación vaia mellorando e así poder volver á normalidade. Home, xa pasamos en unha crise moi boa, moi grande no 2008, sobrepasámola, e esperamos que esta tamén a sobrepasemos. Esperamos que isto pouco a pouco que se vai estabilizando.